Comisións Obreiras asegura que son os traballadores os que están financiando o servizo a costas dos seus petos porque tampouco se lles ten en conta os desprazamentos. Ante esta situación anuncian medidas. A iniciar, é dicir, por un lado, vamos a facer unha denuncia á Inspección de Traballo porque pensamos que aquí a Inspección de Traballo ten que intervir por todas estas intervir para sancionar a empresa, non por todas estas irregularidades que... A parte, van celebrar o vindeiro xoves 28 unha manifestación diante das oficinas de Galaurea en Lalín. Se a empresa non resolve, seguirán adiante. Xa estamos valorando, pero seguramente poñeríamos en práctica algo que, dende logo, nin as traballadoras, nin nós como sindicato queremos, pero que non nos deixa máis saída, que sería a convocatoria dunha folga. Pedrosa tamén se referiu á problemática coa empresa de recollida de lixo Sufi. O sindicalista explicou que segue agardando unha reunión cos técnicos para estudar o prego de condicións e lamento que o alcalde estea tomando as cousas con bastante tranquilidade, dixo.